Se o que queremos é que nos aparezan subtítulos aquí debaixo do vídeo Vamos onde pon Titles Vemos como eu xa creei dous Este un e este outro Vale, presionando un ou outro Vame cambiando ou se queremos Damos xa aquí esta opción que pon Next Title E vai nos cambiando, se si tuviéramos 3, 4, 5 Iría pasando aos seguintes Vale Eh, si quiero hago chalo. high title, así de doblado. ¿Qué pasa? Que además se puede configurar quiero eh, que tenga una duración determinada. Aquí, este primero, digo que me dure dos segundos. Eh, este segundo, que dure pues 5 segundos. ¿Facemos una prueba? Vamos a lo mudar a grabar. Estaría grabando. Entonces, eu doy el primero. Hola, son chaco o profe de na rede desapareceu porque dixemos dos segundos e hoxe vamos a aprender como traballar con Touchcast e agora en cinco segundos deberá desaparecer en xa vedes? así foi moi doado que queremos engadir un novo título? pois metemos aquí un novo título pois que nos diga por exemplo adeus adeus Ya está. Y, y nada, entonces daríamos Y y ya estaría. Finalizaríamos la grabación. Y ya está. Así de doado